Bueno, seguimos no Land Rover Tonight Show. Lembrade, último Land Rover semanal. E lembrade que, antes de que acabe o programa, o padre Tomás vai inaugurar, vai bendicir. Vai bendicir o... Canta faltiña nos fai, Dios o mío. plató novo de Land Rover, o plató que estrenaremos o lunes que ven. Non perdan, que é espectacular. Que me bote agua bendita a min por riba tamén. Porque tú necesitas bendición. Eu necesito sempre bendición, sempre ben. Gustouche o tema de Rosalía? Que? Rosalía? Ah, sí? No, a ti non. Sí. É que sei, Está ben, non? a min tampouco non me fai moito máis alá, pero porque escoito ese estilo de música, moito. Vale, xa está. Pero non... Vale, pois, eso, non se perdan, que dentro dun momento verán o novo plató do Land Rover que bendicirá o padre Tomás. Vamos xogar, mentras tanto, vale? Xogo rápido. Vamos, non sei nada. Aí hai unha baralla, non sabedes nada, vale? Nada. Hai unha baralla española, vale? Sí. As cartas, Moi grande. as típicas, bueno, pero é a baraxa española, Sí. a de toda a vida, vale? Aí a vemos, baraxa española de toda a vida, vale, bien. Isto é unha subasta de tempo. Vale. Vamos subastar en canto tempo somos capaces de facer algo. Ajá. Vas facendo cada unha a súa apuesta, xa fixemos outro día con a botella de champán. Cas rumorosas. Ca botella de champán. Vale. Vale. Entón é como o póker, pero de tempo. Vale. Empezas nun tempo e vais baixando, xogamos individual. Sí, menos Vai mal. baixando e o que gane a aposta que o fai en menos tempo, ten que facelo. Se o fai, gana. Se non o fai, ganan os outros E dous. que gana? Vale, e que gana? O premio gordo. Ah, Ajá. ben. Non o fino, o gordo. No, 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 vale. Ben, a pregunta é a seguinte. En canto tempo creedes que sodes capaces de atopar nesa baralla os 7 de espadas? Como en canto tempo? En canto tempo crees que eres capaz de atopalo? O 7 de Espadas. espadas. Sí. Media hora. Venga, vamos allá. Vamos a xogar. Vamos a xogar. Venga, media hora. Vale, veña, veña. Vamos. Venga. Creo que o entendín, Veña, 15 minutos. Vou pensar que é un gag. Vou 15 pensar que é un gag. minutos. Vale, vale. Vale, vamos ir dicindo tempo. O que gane a aposta do tempo é o que o ten que facer. Se o fai, gana el. Se non o consigue, ganan os outros. 7 de Importante, espadas. importante. O que gane a aposta ten que facelo, pero as dúas persoas que perdan a aposta colocarán os 7 de espadas onde eles consideren. Vale. Pero como? Onde consideren, Ah, vale, arriba, vale, vale, abaixo, sí, entendín, en medio. entendín, Donde entendín. pensen que seña máis difícil. Porque tú se perdes, onde o colocarías? Para que Voucho outro- decir a ti, Vale, onde tes vou razón. colocar, Venga, hombre. Vale, venga. Vamos a empezar serios, con tempos serios. Veña. 10 segundos. Ostras, xa me parece arrancar moi... 10. Tócache xogar. Pois Ahora eu- tú decides se baixas de 10 ou lle deixes a ela. Home, eu vou dicir 5 segundos. Para él. Para él. Te lo comes, Aí, ahora apretou-se o cu, non? Espera. Vale, vale. Espera. Baixadelle o micro a Eva e a min. Voulle preguntar onde ten pensado... non lle toques. No. Pero de meter vos a carta no sitio que Pero queréis. voulle preguntar onde ten pensado colocalo. Tranquilos. É boa táctica que dixo. Vale. Espera. E que? Pero tú non queres baixar de 5 a 4? No. Prefiero No, no. espera, pero isto ten un ritual, isto. Ah, que é? 5 segundos a la una. 5 segundos... 5 segundos non é nada, 5 segundos ás 2, Eva, queres baixar a 4? No. 5 segundos ás 3, adxudicado a Marcos Pereira. Vale, pero un momento. Tranquilo. Busca-o. Esto non 7 é... espadas. Vale. Aquí está, vale? Vale, espera, busca-o. Que vas facer? No, ponlo aí. Tipo, No, solta as No, cartas. que te suelta nada. Vos estades atentos, verdad? Veña. Porque pos ti as reglas ou que pasa? Dame a baraxa. Que no, pero ti escoitame un momento, mete aquí. Mete en donde ti Meto queiras. onde eu Que queira. no, Donde que ti no, queiras. que trae pa allá. Escoita, mete un momento, mete Vale, aí. pero isto non é dentro do xogo. Veña, mete aí. Mete aí. Mete. Por que me levantas Mete. ti aí? No, No, meto donde aquí, queiras, pon donde donde ti quero queiras. eu. Aí, que pasa? Vale, estades todos de testigos, verdad? Todos. Que
que fai? Que ti és tonto? Levanta esa carta. Pero este tonto! Bueno, ainda podes ganar, ¿eh? Son 5 segundos. Si me llega a salir... Espera, es que si me mete ya. llega a salir... Espera, Mira para outro lado. No, no, mirade, mirade. Dios, se me sale, ¿eh? Se me llega a salir... Es que era una oportunidad, pero se me sale... La hostia. Era boa, ¿eh? Pero... Verás. Creo que van a topar y como a tope, levantadervos todos y decides, ¡vamos! Y así ganamos tiempo. Falando ca cámara. Vale. Aquí está, ¿eh? Non hai trampa ni cartón, está aí, vale? Vale, vale. Non lle toques. Cando lle toques, empeza a contar o tempo. Ah, no, pero déxame estar cerca, non ves que son Vale. pequeno y... Espera, pero en canto lle toques, empeza a contar o tempo, vale? Vale, Estás preparado? sí, 5 segundos, ¿eh? sí. O sea, tes que collela, vale? Y cando Oiche, colla, tes que collela, enseñala, vale? Pero, alto. joder, poderei coller a baralla, non? Te digo, cando ves o sete, tes que agarrala, o sete de espadas. Vale? A non é que a vexa. Levantar a No, non é que a vexa, é que a collas, vale? Venga, 3, non lle toques, non lle toques. 3, 2, 1, tempo! Vamos, vamos. Outra, Outra que? outra partida. Ah, vale. Alguén quere retar a Marcos Pereiro? Ostras, pero foi un segundo, eh? Por un segundo, ¿eh? Ah, vale. Que, outra vez o mismo? Outra partida, venga. Ah, vale. Non nos pode joder isto. Ahora xogo eu tamén, eh? Vale, vale. 5 de bastos. Vale. Arranca. 10 segundos. 10 segundos. 5 de bastos. Pois veña, 8 segundos. 7 segundos. 6 segundos. 5 de bastos. 5 segundos. Hombre, mira, me joder estos. É que se o fixo antes, vai facer agora. Báixalle, báixalle. Non está, pero 4... Sobrou un, eh? É o 5 susto. de bastos. 4 segundos. Cómetelo. Espera, que falta él ainda. Sí, sí, que... No, no. No, no, que... 4. Eh? Non queres baixar a 3. Buah, se o facen 3... É que aí encumbras. Pero podo volver a intentar o de antes? No. Vale. 5 de bastos, 4 segundos. Se lle baixas a 3... E que é o 5 de bastos? É que ese é difícil de ver, eh? Porque o ser 2 menos, claro, 5... Podo buscar a carta? Se queres, podémoslo facer en 3 entre os dous. En 3. Entre os dous. Toma esa. Entre os dous, eh? En Entre 3. os dous facedes... 3. En 3 segundos. Pois... Vamos a probar esa. Venga, vamos a ver. Hai que organizarse para que un estira E outro colla. e o outro colla. Vale? Que eu estiro. Ou eu collo. No, estiras ti máis rápido. Estiro eu. Estiras ti máis rápido. Eu estiro todo e tú vas Vale, a vale, vale? 6 de bastos, 6 de bastos. 5, busca o 5. Ostras, joder. 5 de bastos.
5 de bastos, 5 de bastos, 5 de bastos. Vale, déxame facer foto... Vale, eu estiro as... Cinco de bastos, E cinco tú, de bastos. ras, arráncala. Vale? 3 segundos. Ainda nos vai sobrar un. Buah, estou sudando. Veña, veña, va. Coloca. Non fagas trampa de non metela, Asegurademos de que a mete, Vai a meter en medio dos bastos tamén. Non. Homes, por inteligencia teria que A facer eso. nosa táctica que usamos antes foi metela no medio das espadas, pero non Pero funcionou. saleu mal. Non funcionou. Que era? 5 de bastos. Demos unha pista. Madre mía, que me vou liar, Espera, que fixemos unha cousa mal. Dicille que íbamos facer o de estender todos. Bueno, estás? Tá. Vale. Buah, chaval, que me... Espera. Credes... Espera, ven aquí. Mira, ven aquí. 5 de bastos, Ven non? aquí. Ven aquí. A ver si me lío. Ven aquí. É máis fácil aínda. Dase a volta. No, se lle das tú a volta, eu fago así e tú arráncala. Vale. Espera. Uf, Aparta de aí, É hombre. que me entra agobio, Aparta de aí. Espera. Tú, darse a volta aquí e eu fago así, vale? Vale. E era o 6. Joder, o 5. Mi madre, o meu TDAH, Dios mío. Son 2 palitos aquí e un no medio. O 5. Por el culo. Venga, va. Ai, que non podo parar. Ten que ser super rápido, Venga. Vale. É preferible que collas unha que non enseñou 5 a que non collas ninguna, vale? No, espera, vou facer todo, vou arrancar eu todo. Si, acabo antes. Márcame o 3, 2, 1, tempo, A vale? que saco 6. É que o estou vendo, Espera. Cando digas, é mellor que o fagas ti, Sí. 3, 2, ponte un pouco máis para aquí. 3, 2, 1, tempo!